semento moita parte de o 30444, sementei no ano pasado. Bueno, levo 10 anos sementando, 10 polo menos que eu me acordo, do 30444. É unha variedade moi boa, un ciclo 400, con planta bastante alta. Bueno, en fincas que tiren a seco, suelo sementar o 369, que é un ciclo corto, un 350, que vai moi ben tamén, a planta é máis baixa, pero bueno, está bastante ben para fincas secas. E despois, agora, como quitan o 44, que o quitan do mercado, entonces este ano ímos apostar polo Bogun, que, bueno, levo uns anos aí mirando, xa está no mercado xa aí, non sei agora, pero xa hai uns anos tamén, un ciclo máis corto, co 44, pero parece ser que vai bastante ben, sobre todo en analíticas. Este ano vou apostar por ele. Este ano, hasta agora estivemos sementando sobre 40 hectáreas. Este ano vou sementar un pouco máis, porque non sei aínda as toneladas que me vai dar o Bogun. Quizás un pouco menos, e por iso vou sementar un pouco máis, iremos a sobre 48 hectáreas. En toneladas acábanos por hectárea, polos meus cálculos, a máis polos cálculos da comida das vacas, do carro. Andaríamos de 60 a 70 toneladas, nalgunha finca 70, noutras 60, bueno, unha media, poño unha media de 60 toneladas. Os hilos nas analíticas dan uns análisis moi bons, o 44. Andamos con almidóns de 35, que, bueno, tamén xa non buscamos máis aquí, porque, bueno, pareceme que moito almidón, a deficienciada da vaca, que non lle gusta moito, vamos. Entonces, buscamos un pouco menos de almidón. Sí, eu recomendaría LG, sobre todo porque, bueno, é un maíz bastante digestible. Aquí nesta zona dáse bastante ben, é unha zona húmeda, e, bueno, bastante ben. Recoméndollo porque, a ver, levo 10 anos apostando por ele, entonces fui bastante ben e recoméndollo.